estar hoxe aquí é poñer un pé na conciencia do que se nos pode escapar. O Cádabo é un monte de liberdade, é un monte onde están as bestas e queremos que siga sendo un espacio único aquí na Terra de Montes. Creo que hai cousas que teñen que pervivir no paso, por así decirlo, das novas formas de enerxía, o sea, non todo vale, eu creo que hai zonas que hai que protexer porque teñen unha forza telúrica, unha forza de moitos anos de onde a xente subía ao Cádabo a buscar as bestas e non pode ser agora un sitio onde a xente fuxa porque hai parques eólicos. Tres puntas para clavar a empuñadura, a folla. Espata para abaixo e a cabeza para aquí. Este é máis antigo.